Dende hai 39 anos, a Festa da Troita atrae pescadores e afeccionados a caña e a sedela de dentro e fora de Galicia a Ponte Nova. O río Eo será o escenario do 11º concurso de mosca e o 5º de salmón, con 120 participantes confirmados. Houbo anos bastante bons para a pesca do salmón, é dicir, o ano pasado concretamente colleronse 2 salmóns, hai 2 anos que colleron outros 2 salmóns, o ano pasado colleuse un de 10 kilos. Ríos máis troiteiros e máis salmoneiros de España, agora mesmo está encabezando o ranking de salmón. A partir do venres 29 ata o día 1º de maio está previsto que unhas 20.000 persoas gocen do evento que organiza o Centro de Iniciativas Turísticas coa chegada a Deputación. Hai xente que ven de Santander, xente que ven de Burgos, de Palencia, de Madrid. No tema do concurso a mosca, pois a xente ven tamén de moitos sitios. Hai campeóns do mundo que veñen desde Barcelona, desde León. O sea, veñen a xente desplázase desde calquera punto de España con tal de estar na Festa da Troita. A festa declarada de interese turístico galego e interese turístico deportivo nacional tamén inclúe degustación de troitas nas casetas instaladas na Praza dos Fornos e actuacións musicais. O domingo terá lugar a entrega das troitas de ouro a 6 membros da Selección Española de Pesca de Mosca, dobre campeona do mundo, que va a participar nos concursos do día 1.